comezo a sesión plenaria. O primeiro punto da orde do día, a aprobación inicial, se procede do Plan Municipal de Prevención de Incendios. Como supono que xa o trataría, teña a documentación, non? Na comisión informativa, eu vou a ler os acordos e se queren preguntar algo, eu pregunto a posterior. O acordo é, primeiro, aprobar inicialmente o Plan Municipal de Prevención de Incendios, documento denominado Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello de Lousame, asinado por unha enxeñeira técnica forestal e un enxeñeiro de montes, en data del 7 de 11 de 2020 e incorporado ao expediente administrativo. Segundo, abrir o período de información pública por un prazo de 20 días hábiles cun anuncio que será publicado no boletín oficial da provincia, no tabuleiro de dictos do Concello, na sede electrónica municipal, así como na súa página web. E terceiro, a vista das alegacións presentadas e informadas estas, de ser o caso, solicitarase, é dicir, se existen alegacións, solicitarase informe perceptivo e vinculante á Dirección Xeral de Competencia en materia forestal, con carácter previo á aprobación definitiva do plan polo pleno corporativo. Algún comentario sobre... Señor Moreno. Votos a favor? Aprobación inicial. Perdón, que pensei que... O segundo punto do orde do día, aprobación se procede do plan de acción do Concello de Lousame para o clima e a enerxía sostible. Hai concellos que aproban por resolución da alcaldía, cando tremos ao pleno. Saben que xa veo ao pleno que cando foi a aprobación do PACES, que nos comprometíamos, o Pacto de Alcaldes por Cambio Climático, que nos comprometíamos a facer este documento e tan pronto sale a financiación, unha línea de subvención para poder acometelo, collémonos a ela e se redactou que este primeiro estaba collendo datos do Concello, algúns deles do 2010 e despois en actuacións que se fixeron a posteriori, como hai que modificarlo cada 2 anos, revisalo, pois xa actualizaremos porque hai xa ahora mismo máis cousas do que ten o PACES reflexado, feitas e moitas que mellorar. Como poden ver aí, pois se trata de reducción, o objetivo deste Pacto de Alcaldes é a reducción de consumo enerxético, a reducción de emisións de CO2 e a resiliencia ao cambio climático. Entonces, trataremos dende o noso concello pequeno e cos recursos limitados, pero por 10 anos, co cual algo mentalización da xente, campañas de sensibilización, que é tan importante que faga actuacións da administración como que toda a comunidade veciñal este implicada tamén nestes temas, saiba o que é e que cousas pode facer modestamente desde a súa área particular. E eu creo que hai moitas e que todos nós estamos pensando agora mismo en algunha delas, pero que son moi chamativas, pero logo hai outras tamén que lles podes informar, para poñer paneles fotovoltaicos, para aproveitar, coller enerxías limpas, que ao mellor non teñen información e que si queda que hai líneas de financiación as que poden acudir e o Concello tamén. Eu vou a ler os acordos e se me queren preguntar algo despois lles contestaría. Primeiro, aprobar o plan de acción para o clima e a enerxía sustentable do Concello de Lousame, documento técnico denominado Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible, redactado polo equipo redactor da empresa Terravanza, Gabinete de Estudios Territoriais Avanzados, asinado digitalmente o día 17 de 11 de 2020. E segundo, proceder á execución do mesmo, realizando as actividades e dotando as accións e comportamentos recollidos no mesmo. Algún comentario? Votos a favor? Abstencións? Van a ter que disculparme, pero vou ter que facer isto de cada vez que lea.
O punto número 3 é a aprobación, se procede, da declaración de especial interés ou utilidade municipal de inmobles aos efectos da obtención dunha bonificación do 95% de cota íntegra do IVA. Se publicou un banner informativo que xa vostedes poderían comprobar, porque saben que se acordara que gozarían dunha bonificación do 95% de cota íntegra deste imposto os inmobles nos que se desenvolvan total e exclusivamente actividades agrarias ou bandeiras pertencentes ao sector primario que sexen declaradas de especial interese ou utilidade municipal, que aquí vamos a facer agora, por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de utilidade municipal para fomento do emprego que justifiquen tal declaración. A bonificación terá carácter rogado e producirá efectos a partir do período impositivo seguinte da presentación da solicitud. A primeira vez que se fixe foi no 17 para aplicar no 18, a segunda vez foi no 18 para no 19 e así sucesivamente. Agora facémoslo para aplicar no 21. Presentaron a documentación que se require e, bueno, o ano pasado eran 10 e este ano, desas 10 que había, solamente hai 9 porque unha desas titulares se xubilou. Non vou dicir o nome ni nada, só porque eran preguntados despois fora de... Vale, pois o acordo a tomar é o seguinte. Primeiro, declarar de especial interés ou utilidade municipal os seguintes inmobles nos que se desenvolven total e exclusivamente actividades agrarias, gandeiras, pertencentes ao sector primario, por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento do emprego que justifican tal declaración aos efectos da obtención dunha bonificación do 95% da cota íntegra do IVA. E non vou a ler xa o cadro, porque o teñen aí e poden comprobalo. Segundo acordo, publicar no boletín oficial da provincia o contigo deste acordo para a redundancia, así como no tabuleiro de anuncios o contigo do Lousame. E terceiro, dar traslado do contido deste acordo ao Servizo de Xestión Tributaria da Diputación Provincial da Coruña aos efectos oportunos. Algún comentario? Votos a favor? Na parte de control, punto número 4, dación de conta das resolucións da alcaldía da 460 a 646/2020, ambas. Teñen a documentación. E agora, no quinto, inclusión se procede de mocións por dación de urxencia. Comentarles que teníamos 2 puntos que non estaba a documentación rematada cando se convocou a comisión informativa, supoño que xa lle advertiría, e era para incluílos agora no pleno. Vamos a votar antes a ausencia, uns son de facturas, que son de emisión de fiscalización, outros contratos menores puntuais. E o terceiro é o IDAE, a proposta de adxudicación, de clasificación, que foi a mesa de contratación, que se entregou estes días, e que xa tenemos agora para non celebrar outro pleno dentro de 2 días que non teria sentido. E despois hai as opcións, se temos alguna de outro tipo, tamén temos que decir agora, verdad? Sí. Ou a continuación deste? Pois a continuación deste. Damos esta documentación para que teñamos... Votaremos a ausencia, non? Ah, sí. Sí. Votamos a ausencia de incluir estes puntos na orde do día como moción de urxencia. Votos a favor? Dos 3, non? Dos 3 puntos. Sí. Vou tomar copia de... Sí, por suposto.
Falta alguén, non? Jessica. Vale. Sí, espera que hai máis. Que falta? No, xa está, ahora ven outro, este é outro, son tres. Xa. Non vai para aquí, vai a sobrar aquí, vale? Sí, Xa está. ahora para Claro, volver. iso é. Sí, é de No, falta tía. A ver, espera, aquí vou a pasar por aquí. Espera, se pasa por aquí. No primeiro listado son un grupo de facturas que, pois, como pode ver algo que ten que ver con os acordos menores, que no momento de presentalas e registralas por vinculación na partida, no capítulo, na área de gasto na que tiñan que estar, pois non había, e que había que facer unha modificación pois anterior, pero contamos co personal que contamos, ás veces nos dá tempo a facelo e outras veces, cando coincide con informe trimestral, etcétera, pois non é posible. Entonces, por eso traemos se aprobou unha modificación por a alcaldía de crédito, pero ten que vir a pleno. Por non ter dotación nese momento de presentar esas facturas. O acordo di, primeiro, continuar o procedimento na aplicación do artigo 28.2 do Real Decreto 424/2017 de 28 de abril. Segundo, aprobar os justificantes de gastos relacionados con a imputación da autorización, disposición e liquidación do gasto ás aplicacións orzamentarias indicadas. E terceiro, ordear o pagamento dos justificantes de gastos relacionados segundo as disposicións da Tesorería. Cuarto, dar conta da presente resolución ao Departamento Contable e Tesorería para a súa tramitación e efectos oportunos. ¿Algún comentario? No. ¿El señor Moleto? Votamos entonces estes acordos que acabo de leer. ¿Votos a favor? ¿Abstención? Y ahora outro grupo de facturas son contratos menores como poden ver moitos deles informáticos, porque tivemos moitos problemas durante estes son os últimos meses. Temos que facer un cambio importante a nivel de cableado de todo o concello, pero aparte deso, pois tamén se estropeou un aparato, ou que cambiar outro, e a veces se viña a traballar e poden vostedes confrontar isto cos traballadores, incluso ca secretaria, de non poder acceder ao traballo que ahora todo é digital, e se non podes acceder a internet, se non podes manexar os programas, acceder ao TEDEC e todos o que se funciona, é imposible. Entón, son estes pequenos contratos menores. O acordo é o mesmo, o procedimento tamén. Se queren o volvo a ler. Primeiro, continuar o procedimento de tramitación do gasto. Segundo, aprobar os justificantes de gastos relacionados con a imputación de autorización, disposición e liquidación do gasto ás aplicacións orzamentarias indicadas. Terceiro, ordear o pagamento dos justificantes de gastos relacionados segundo as disposicións da Tesorería. Cuarto, dar conta da presente resolución ao Departamento Contable e Tesorería para a súa tramitación e efectos oportunos. Algún comentario? Votos a favor? Abstencións?
Voto a favor. E agora vamos con Foilá. Celebrouse a mesa de contratación se presentaron en procedimento aberto por competencia de pleno e agora vimos a proposta de clasificación. Se presentaron 11 empresas en principio, cando se abriu o SOEA, e unha empresa quedou fora nesta primeira mesa porque presentou fora de prazo. Despois se abriu o SOEB, na que xa vender empresas, e se mandou a valoración dos técnicos. 4 empresas quedan fora por diferentes incumplimentos. Non reunían moitos dos elementos según os técnicos e o técnico as características que iban no proxecto. 6 restantes foron puntuadas polos servizos técnicos. Esta documentación poden ir a consultar cando queiran, está a súa disposición nas oficinas de secretaría ou deixamos. Cando traíamos as ubicacións, a semana polo Sí, despois se lle mandará todo, pero si queren agora tamén consultarlo, si poden. Este é como un paso intermedio entre a adjudicación definitiva e agora ya vamos a reclamar pois documentación, pero tamén se dá conta ao pleno de cada dos pasos que se deron ata agora. No sobre C se comprobou que non había ninguén en baixa temeraria e quedou como proposta de clasificación de electricidade de cruceiro a primeira. Aquí vimos a notificar a exclusión, clasificar según valoración dos técnicos e requerir a documentación que é necesaria presentar por parte da empresa. Vou ler os acordos. Primeiro, confirmar a exclusión do licitador Eifax Energía Sociedade Limitada do procedimento de licitación por non ter presentado correctamente en prazo a súa oferta. Segundo, confirmar a exclusión dos seguintes licitadores do procedimento de contratación por non axustarse as súas ofertas aos requisitos establecidos na documentación que reza a licitación, PECAP e PPT. SECE, Sociedade Española de Construccións Eléctricas, S.A., Xifran, S.L., Instalacións Eléctricas Coruñesas, S.L., e Millares Electricidade, S.L. Terceiro, aprobar a seguinte clasificación por orden decreciente dos licitadores segundo a puntuación acabada por cada un deles na totalidade dos criterios de adxudicación. A puntuación de electricidade de cruceiro, que é 92,82, non lle leo, si queren lle leo o desglose da puntuación, non sei se teñen está, sí, vale. Segundo, que é SETGA, un 89,28, 89,28, o terceiro Indexa Servicios SL, 88,31, cuarto Ferrovial Servicios, SAO, 88,20, Pecuni, SAO, 82,26, e de sexto Vilela Electricidade SL, 81,47. O cuarto punto a acordar é requerir ao licitador clasificado en primeiro lugar para que dentro do prazo de 10 días hábiles a contar dentro o seguinte aquel no que recibe o requerimento presente por medios electrónicos a asignatura electrónica, documentación indicada na cláusula 22 do PECAP, documentación justificativa de atoparse ao corrente con servicios tributarios de seguridade social, garantía definitiva por importe do 10% do orzamento da adxudicación do contrato, IBE excluído, o sea, 58.880 euros, documentación relativa á capacidade de obrar, cláusula 22.3 do PECAP, personalidade xurídica, poderes, prohibicións para contratar ou incompatibilidades, justificante de inscripcións no registro de empresas instaladoras de baixa tensión da Comunidade Autónoma de Galicia ou equivalente da procedencia da empresa, acreditación da solvencia económica financiera, acreditación da solvencia técnica e profesional e compromiso de inscripción de acordo co modelo inserto nos pregos. Quinto punto, acordar, publicar este acordo na plataforma de contratación do sector público que actúa como perfil do contratante do Concello de Lousame e notificalo aos licitadores.
Algún comentario? Votos a favor deste fórum? Vamos a mocións de urxencia, non sei se teñen ustedes algo que presentar. Non, porque, bueno, outro día estuve falando con a concelleira de Servicios Sociais, xa lle dixen que, bueno, como todos os anos, con motivo do Día da Violencia da Familia, pues, comentou de que iban a presentar xa non iban a presentar. Vale, pois nos queremos presentar esa e outras dúas que deixen a ver se están aquí para pasarles a secretaria para poder votar. O libre. Hai copias para todos, Sí. Sí. A repartiste, Venga, vamos. pois agora, Ese é o pois dame outra. Se te sirve igual. Sí, douche o... Despois temos outra que a moción do grupo municipal que se queren, se consideran e queren sumarse non hai ningún problema para que se ingrese as cuantías do IBE non liquidadas correspondentes ao 17 como consecuencia da implantación do suministro inmediato de información, o SI. E é interesante que vexan os datos que se lle deudan ao Concello de Lousame neste caso, e esos datos quitámonos do que publicou a FEGAN, son 31.159,51 euros. que traigan a No, pero me quedo. Pues con. No, dígame. Me gustaría, como portavoz do Partido Socialista no Concello, de que ese tipo de mocións que nos chegaran por convocatoria ordinaria, non A mí tamén por moción de urxencia. Estou de acordo. A mí tamén me gustaría ter as presentadas. Nesta Pois, ocasión non foi posible, logo por razóns persoais, pero non é óbvio para que non o fagamos noutras ocasións. Tes copia desta? Sí. Ahora aquí deste. Non sei se teño algún, sí, esta. Que me falta ahora esta. ¿Dónde está? No. Aquí. Perdón, un segundo, sí. E a outra é que nos parece interés social e que xa estamos cansados de oído en todos os informativos que para rebaixar o IBE das máscaras e todos aqueles produtos que se utilizan contra o COVID, non? Pásalle copias e pasa este secretario. Vamos a empezar. Eu tenho para... Preguntei. Sí, pero tú dices, Sí, votamos antes estas, luego ou todas xa. Eu vou facer unha. Vamos a comenzar por os servicios sociais, votamos a urxencia, todos sabemos que o 5N foi a xornada que foi, e tal que temos un pleno tan próximo, igual que temos os anos, e normalmente o tenemos o ano pasado, tamén traía tamén esa revista que presentou, e a facemos conjuntamente, este ano tamén votos a favor da urxencia. Pode dar paso a Moción do Grupo Municipal Popular con motivo do 25 de novembro, Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller. O Grupo Municipal Popular no Concello de Lousame, con arreglo disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais,
desexa levar ao pleno municipal a seguinte proposta de moción. Exposición de motivos. A violencia de xénero supón a representación máis extrema da desigualdade entre mulleres e homes existente na nosa sociedade. É un grave atentado contra os dereitos humanos. Trátase dunha violencia que se dirixe ás mulleres polo mero feito de selo e por ser consideradas polos agresores como carentes dos dereitos mínimos de liberdade, respeto e capacidade de decisión. Os poderes públicos nin deben nin poden ser alleos a este problema. E así, no ámbito estatal, aprobouse a Lei Orgánica 1/2004 do 28 de decembro de medidas de protección integral contra a violencia de xénero. E no ámbito autonómico, a Lei 11/2007 do 27 de xullo para a prevención e o tratamento integral da violencia de xénero, modificada pola Lei 12/2016 do 22 de xullo. Entre os ámbitos sobre os que se proxecta a transversalidade da igualdade e da prevención e loita contra a violencia de xénero, atópase o relativo á formación do persoal empregado público. Claro exemplo foi a aprobación do decreto 70/2017 do 13 de xullo, polo que se regula a formación en igualdade, prevención e loita contra a violencia de xénero do persoal ao servicio da Administración da Comunidade Autonómica de Galicia. A integración da igualdade de oportunidades na totalidade de actuacións das administracións públicas depende en gran medida da formación das persoas que traballan nelas. Considérase necesario e imprescindible promover que todo o persoal posúa formación no ámbito da prevención e a loita contra a violencia de xénero. Esta formación debe abranguer a todos os axentes dos diferentes ámbitos: persoal das administracións públicas, forzas e corpos de seguridade, persoal educativo, sanitario, do terceiro sector ou profesionais do ámbito xurídico. O deseño de accións formativas pasa de xeito imprescindible por coñecer polo miúdo a legislación específica en materia de violencia de xénero, pero non pode limitarse a iso. A formación debe orientarse tamén a ofrecer unha atención axeitada, a recoñecer sinais para a detección de casos, a informar sobre os recursos existentes ou a coñecer e aplicar axeitadamente as pautas e protocolos de derivación e ou intervención. Así, as entidades locais son para moitas mulleres o primeiro paso para sair do espacio da violencia. E de aí a importancia de que o persoal da administración local adquira unha formación continua, non só dirixida ao persoal dos centros de información á muller e dos servicios sociais. Polo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular no Concello de Lousame presenta os seguintes acordos. 1. Instar ao Goberno do Estado a desenvolver as medidas de actuación do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, concretamente as que se recollen no seu eixo quinto, que fai referencia ao impulso da formación dos distintos axentes para garantir a mellor resposta asistencial, xa que para ofrecer ás víctimas de violencia de xénero a mellor asistencia posible é necesario que se amplíe a formación especializada de todos e todas as profesionais que interveñen na prevención, protección e axuda psicosocial ás víctimas. 2. Instar ao Goberno galego a reforzar o apoio, colaboración e coordinación coas entidades locais en materia de formación do persoal da administración local, concretamente na sensibilización, prevención e atención integral en materia de violencia de xénero. Si queren sumarse a ela, facemos conjuntamente, pero facer a nova do noso grupo solo. O único que votamos é o mismo que instamos ao Goberno do Estado. A Xunta que al final é o mismo. Instar ao Goberno galego, por Pola nosa trabajo. Votemos conxuntamente. Votos a favor de esta moción. Se conxunta, por se aprobar. A segunda é a moción do Grupo Municipal Popular para instar ao Goberno a que ingrese as cuantías do IVA non liquidadas correspondentes ao exercicio del 17, como consecuencia da dotación do suministro inmediato de información, que se chama así. Si queres que minuto. No. Teño que xa citar. Votos a favor da ausencia? Digo mesmo que a anterior. Bueno, escoitena, non sei se teñen aí. E despois, o Grupo Municipal Popular no Concello de Lousame, como arreglo disposto